Ás 9 na praia, o evento de música en directo que se realiza na Praia da Concha de Vilagarcía celebrará este verán a súa 12ª edición. Tras subsistir durante a pandemia con edicións especiais, o festival chega este ano cun cartel no que predominan o rock e o jazz. Un poquinho máis cañeira que anos anteriores, que o ano pasado foron todos mulleres, o anterior todo xente de Vilagarcía. Este ano quixemos darlle un poquinho máis de caña, non, para que non fose só así esa onda de tranqui, chill out. Home, non é aquilo, non é unha rave, pero sí que hai grupos de blues, de rock, o sea, é un poquinho máis cañeira que en anos anteriores, eso. O festival alterna cada día a grupos e DJs. Entre os grupos destacan formacións como as Antonias. E que nos fai moitísima ilusión telos, porque, bueno, veñen tamén, pois eso, porque lles gustou moito o espazo, gustoulle moito a proposta, e accediron a ver coas condicións que nos lle poñemos, que lóxicamente non son as que van ter no Xoves de Códar en un festival grande, non? Outro grupo destacado é Amiga Fea, unha formación que só realizará este concerto en Galicia. Que son de Vigo, pero que están vivindo en Colonia, na Alemania, que veñen só para facer este concerto. Aproveitaron que teñen a ponte tal, e colleron este día para facer este concerto, o único que van facer en Galicia. O cartel dos grupos complétase con Blues do País, Maiou e os locais TNT Band e Gramola. As bandas alternaránse cada día cos DJs, que este ano, en homenaxe aos 10 anos da Duende Neta, serán todos residentes ou antigo DJs da discoteca móvil. Ademais, o último día haberá un concerto especial. Sí que vamos facer unha gran festa de varias horas, un pouco en homenaxe tamén a Duende Neta, vai estar a Duende Neta na praia, e imos empezar con Dani Barreiro, despois vamos facer sesións os DJs da Duende Neta, así sesións de tarde, despois tenemos o peche final do Chilao da Praia con Broken Pitch, que tiñamos tamén fainos moitísima ilusión tela, non? É un grupo que creo que lle vai dar outra dimensión a programación musical das 9 na praia, e por último pechamos cunha sesión, pois eso, dos habituais, os DJs habituais da Duende Neta, que farán unha festiña, pois xa así de noitiña, non? Dende o Concello destacan o gran nivel deste festival que atrae a persoas de toda Galicia e que ten unha gran importancia para a vila. En que isto é xa un auténtico festival de música de referencia de Vilagarcía e de referencia para toda Galicia. Nos 15 días que dura as 9 na praia, desprázase xente de todos os puntos de Galicia a disfrutar non só desos cócteles e de todo o que rodea, senón sobre todo da música e dos concertos e dos DJs deste festival. As 9 na praia celebrarase dende o 21 de xullo ao 3 de agosto. O evento realizarase con total normalidade e sen limitacións. No caso de que se completen os asentos, os asistentes poderán pedir unha esterilla ou un coxín para acomodarse na praia como en edicións anteriores á pandemia.